besos en el cuello pa' calmar la sed. Mi mano en tu cadera pa' empezar, como ves, no le vamos a bajar. Estamos claros ya. Que se llaman nos mesmas, ¿no? Quiero decir que son ellas mesmas, bueno, no sé, vos mesmas, nos, ellas. ¿Cómo? Ellas. ¿Ellas mesmas? Va, no, asociación nos mesmas. Ah, gracias. A ver, hay una cosa que tenemos que decir antes de nada. A verdad é que nos non éramos a primeira opción de nos mesmas para este pregón. Iso non o digas. Como que non o digas? Pois as cousas hai que deixalas claras. Que vosotros. Sí, sí. Primeiro chamaron a Jodie Foster. Dixo que non. Ellen Page, Elena Naya, dixeron todas que non, entón, pois nada, tiveron que quedarse con nos. Pero bueno, que nos fai moita ilusión sí, estar aquí, sí. Tamén é certo que nos temos moito máis sex appeal. Sí, e bueno, e tiñamos a data libre, tamén é importante. Sí. E nos fai máis ilusión, porque, a ver, tamén eu creo que é o momento aquí con vos de desvelar unha das preguntas que nos fan sempre, sí, que é sobre a nosa sexualidade. Sempre nos preguntan, pois nas entrevistas, nos coloquios, nos privados do Facebook, xente pola rúa que nos di constantemente unha cousa, unha cousa. Nos din, a ver, vos chamades a panadaría porque sodes lesbianas. Bueno, os imos desvelalo aquí. Sí, porque a xente fai ese enlace, ¿no? Sí, no, panadería, bollería. A panadería, bollería, claro. Sí, é sinxelo, ¿no? Hoxe imos desvelalo aquí con vos. A nosa sexualidade. Veña. Por favor, Ailén. Redoble, coas, redoble. Coas de tu queias. Que a nosa sexualidade... A nosa sexualidade é... pouca. É verdad. É así. Non aplaudades, non? Isto é triste, non é para aplaudir, non? O sea que, bueno, que sempre quixen facer unha cousa ou que me fixeran unha cousa, pero... Sí, está no guión. Non, pero aproveitando que me están escoitando... Bueno, sí? Que saibades que vais a súa responsabilidade. É que eu teño unha fantasía desde hai moitos anos que é que me tiren suxeitadores suados o escenario. E nunca me pasou, non, non sei. Igual aproveitando, pois... Pois eu creo sí, que hoxe se pode cumplir aquí, iso, non? Hoxe é o día de cumplir a fantasía, Ailén, así que, por favor, se tedes algún suxeitador... Por sororidade, por favor, sí, ou bragas... Algúnha braga... Braga faja tamén me vale. Un binder... Sí. Unha trucadora... Un dildo... Sí. Unhas bolas chinas... Lavadas... Ou non... Fetiche e fetiche dela. Ali parece. A ver, hai alguén que fai un movimento por aí? Alguén? Por favor, ningún suxeitador aquí que poda chegar. Hai unha persoa aí, hai unha voluntaria que se está quitando o suxeitador. Bravo, mamá. Son moitos anos, xa todas as noites. Ai, mamá. Grazas, grazas, grazas. Non sei se vais deixar de soñar ou vos comezar a soñar con ela. Ou podo comezar a soñar. De estar hoxe aquí.
moi, moi orgullosas de por Elisa Marcela, sobre todo. Ah, sí, bueno, porque sempre se di que en Galicia, pois, imos atrasadas, non? Sempre nos repiten esta historia de que imos atrasadas. Eu creo que temos aquí moitísimos referentes, non? Temos a Laura Bugallo, por exemplo. A María Xosé Queizán, por exemplo. A Reimóndez. Carlos Callón. E a Elisa e Marcela, que se convertiron no primeiro matrimonio entre dúas mulleres de todo o Estado español, no 1901. E foi aquí, en Galicia, na Coruña. E foi aquí. E xa para referentes, Vigo, que ten uns referentes estatuísticos. Sí, moi, moi, moi gays. O, ali abaixo de do Corte Inglés. Os... As musculocas, non? Tirando pola rede, ali. Sí. O, tamén o seto ese con forma de dinosaurio que puxo un ovo. Unha di, entón é dinoseta. Ou dinosete. Pois sí, dinosete. Porque, a ver, a verdade é que Caballero é moi moderno, moi queer. Sí. E nos queremos aproveitar, que seguro que está aquí celebrando orgullo. Seguro. ¡Caballero! No, ¡Caballero! Queremos aproveitar para pedirlle unha cousa. A ver, Caballero, queremos que na rotonda de Rosalía, nesas proxeccións que fixeches alí, proxectemos un Kama Sutra lésbico. Eu creo que iso vai lanzar a Vigo o estrellato, A verdade é que xa me imagino o orgullo que ven. Aproveitando as luces de Nadal. En seis cores esas luces. Sí, eu imagino unha flash mob de Mónica Naranjo nas escaleras mecánicas. Sí. E logo a xente avanzando por Príncipe, as mollas comendo tortillas, manicas comendo chourizo criollo. Unha exposición de bandeiras LGBT no marco. Espera. Non dixo. Bueno, falando de dedais. Vimos cas uñas cortadas, ¿eh? Temos que aproveitar porque aquí seguro que hai máis molleras que no guapa. Entón, nada, vale, a ver, nasas. A ver, imos poñernos un pouco serias. E aquí celebramos o 28 por Marsha Johnson, que Marsha Johnson era unha muller negra, trans, pobre, e moita xente que comparte moitas cousas con ela en común é a que menos se beneficia do orgullo. Así que aproveitamos que estamos aquí para reclamar e reivindicar un orgullo máis diverso no que todas as persoas caibamos. E agora, para despedirnos e para que dé comezo a manifestación, o rapaz non me está facendo nin caso, pero voulle pedir que me poña... Ah, sí, me está facendo caso. Que nos poña a pista de música para despedirnos e para despois dar comezo a Mani. Aímos. Esta canción. Este é un momento chill out para nós, para sí. Concentrarnos. Isto é introspectivo. Eu xa nací co cu pa arriba, despois crecí moi invertida. Por las ruas, levamos la nosa pluma, orgullo hay, por las ruas, levamos la nosa pluma.
Únete,
centros de personas reivindicando orgullo, orgullo de ser trans, orgullo de ser bisexual. Máis que nunca velamos pola revolución trans. É un día do orgullo dos indecentes diversos. O día que non o control da medicina e ata linguaxe co obxecto de perturbar e estigmatizar sobre o aquilo que cuestiona o sistema binario sexista e sinalizador. A Organización Mundial da Saúde define a saúde non solamente como ausencia de enfermidades, senón como el bienestar social e psicológico das persoas. E aí é onde se sitúan as necesidades de atención médica que precisan as persoas trans. Ademais, a Organización Mundial da Saúde ten que ser en conta a realidade das menores e dos maiores e dos menores, e así como garantir tratamento antes dos 16 anos. Las personas LGTBIQ mayores siguen siendo invisibles para una gran mayoría de las sociedades. Adolescencia LGTBI está a cabeza en la cosa escolar y a mocidade LGTBIQ es la que presenta un índice más elevado de ideación de suicidio. Pero que no nos engañes, no son suicidios, son asesinatos sociales. Este año tenemos que recordar a dos menores trans que nos lincharon, Ekai y Talía. A discriminación LGTBófica y a mensajes de odio para nuestro colectivo son persistentes y fomentan o medo y ocultamiento de las agresiones. Las mujeres lesbianas y bisexuales seguimos invisibilizadas, especialmente en el mundo rural. O VIH está siendo destacadamente agresivo en la población de hombres bisexuales que tienen relaciones sexuales con otros hombres, en mujeres trans, trabajadoras sexuales. Las identidades bisexuales siguen estando cuestionadas por un sistema patriarcal que refuerza el monosexismo. O ámbito laboral ainda resulta especialmente cruento para el colectivo LGTBI, especialmente para las personas trans que tienen una tasa de desempleo que supera el 80%. Para cambiar estos aspectos, es fundamental formar a funcionariado, a los agentes sociales y a empresariado en diversidad de afectivo sexual, familiar y de género, para que se termine con homofobia, con bifobia, con transfobia y con interfobia en el ámbito laboral. Debemos combatir especialmente a transfobia que sufrimos las personas trans en el acceso al ámbito laboral, como las que sufrimos aquellas que realizamos la transición de nuestro puesto de trabajo. Una sociedad que se considera libre y democrática y que así se proclama tenga responsabilidad de corregir y denunciar esta situación de forma pública. Exigimos a los gobiernos que actúen con celeridad, que nos defendan de manera ausente y que protestan con nuestro derecho a vida. Pero además, cada una de nos, las que hoy estamos aquí, tenemos que exigirnos con nuestro día a día eliminar a LGTBI-fobia, o machismo e a patologización que tenemos interiorizada
e que expresamos moitas veces de forma inconsciente a través da nosa linguaxe, da nosa tolerancia, dos nosos gestos, das nosas actitudes. Somos actores, actrices do cambio. A situación de vulnerabilidade na que as persoas LGTBI nos atopamos, especialmente as persoas refugiadas, debe ser atendida de maneira prioritaria e profunda por parte do Estado español e de Europa. Exigimos este respeto que se conceda asilo ás persoas migrantes LGTBIQ, que así o acrediten e que teñan especialmente en conta as persoas que intentan ser objeto de devolución sen quente. Tamén a aquelas que non ven recoñecida a súa condición de refugiada e son devoltas aos seus países de orixe, do cal fuxiron pola persecución daquelas víctimas e seguirán sufríndoas. Martin Luther King afirmou que a liberdade nunca é voluntariamente otorgada polo opresor, debe ser exigida pola persoa que está sendo oprimida. E conscientes disto, as persoas que construímos o movimento de LGTBI, unidas en todas as nosas transversalidades, persoas migrantes, discapacitadas, con diversidade funcional, racializadas, menores, seropositivas, maiores, as que non responden aos cánones de xénero, nos manifestamos hoxe neste acto político do orgullo de LGTBIQ e exigimos o seguinte decálogo de medidas urxentes. Xénero, porque só eu decido quen son. Por isto mesmo debese garantir por lei a formación do personal docente e sanitario sobre a diversidade sexual de xénero e familiar. Todo personal sanitario docente debe referirse ás persoas trans conforme a nosa identidade sentida e reflectir así na documentación administrativa, así como crear protocolos de actuación para a detección de casos de acoso escolar por orientación sexual ou identidade de xénero. Segundo, a urxente aprobación da Lei Estatal de Igualdade LGTBI e da Lei Estatal Integral de Transsexualidade sen máis demoras, sen máis excusas e respectando o contido de forma integral. Terceiro, aprobación nesta legislatura dun pacto de Estado contra o VIH, o estigma e a discriminación, que afronte de forma seria e rigorosa a prevención, a intervención e a loita contra a discriminación xenofóbica e o fago cunha perspectiva de xénero incluíte e diversa. Cuarto, a erradicación de calquera experimento ás mulleres lesbianas ou bisexuais, así como a calquera persoa con capacidade de xestar no acceso ás técnicas de reproducción asistida. Quinto, garantir a afiliación das crianzas das talleres de mulleres lesbianas sen a necesidade de ter contraído matrimonio previamente, así como a afiliación das crianzas sen a necesidade de mostrarlo con documentación clínica. Sexto, reivindicamos ao goberno local políticas sociais LGTBI. Non pode limitarse a acción do Concello da nosa cidade ao simple feito de pendurar a bandeira da semana do 28 de xuño. Queremos un novo plan de igualdade no que se nos contemple. Queremos medidas específicas nas políticas laborais, formación ao funcionariado, campañas de sensibilización que fomenten a inclusión e a visibilidade da diversidade afectivo sexual, de xénero e familiar, con fin de evitar, entre outras situacións, atoparnos con tanta mocidade menor de idade a que as súas familias votan da casa, aquí, en vivo. Séptimo e último, unha política exterior e de migración que non ampare a aqueles estados onde se vulneran os dereitos humanos, en especial con as persoas LGTBIQ. Contribuir a defensa global dos dereitos humanos para promover medidas que acaben coa discriminación e persecución para as persoas LGTBIQ. Actualmente existen máis de 70 países
donde existen condenas o incluso pena de muerte. Esta es solo una pequeña lista de todo lo que tenemos que aclarar y que seguiremos reivindicando. Nas rúas, nos medios, altos gobiernos, no nos día a día. Por eso, todas juntas, todos juntos, todas juntas, cerramos. Por un 2018 de reivindicación. Por la autodeterminación de género. ¡Viva Orgullo Trans! ¡Viva! ¡Viva Orgullo de Lesbiana! ¡Viva! ¡Viva Orgullo de Bisexual! ¡Viva! ¡Viva los Orgullo de Gay! ¡Viva! ¡Viva Orgullo de Bisexual! ¡Viva! ¡Feliz Orgullo 2018! ¡Somos el poder del amor! Como nosotras, que somos la pareja ideal.